Que tal, queridas falladers? Aquí estamos un día máis. Bueno, estou, porque como podes comprobar, hemos sido abandonadas. Que vai broma, es que se disuelve el fallado. No, tampouco é verdad. O caso, compas, é que hoxe pro derradeiro episodio desta segunda tempada, pois queríamos facer algo especial. Como, bueno, pues queremos facer en todos os finais de tempada, ¿no? Xa o fixemos o ano pasado con Chicho e con Nuno dos Día Grande Amore, tremendos ídolos e compas, e como tamén fixemos a comezos desta tempada, pois no auditorio. E puxémonos a pensar e dixemos, bueno, que podemos facer desta vez? E ocorreusenos, pois, reunirnos, porque, como ben sabedes, este ano foi un pouco complicado para o que ven a ser o falladismo radical, porque unhas estaban en Los Madriles exiliadas, outra estaba en Lugo, outra estaba na casa e outras tres estábamos por aquí, por Santiago, pero hasta arriba de cousas. Entonces, bueno, pois un pouco el reencuentro, esa es la idea. ¿Qué pasa? Que algo ha salido mal, porque si empezo dicindo isto, eso me vedes a min, pois bueno, pois un pouco mal, ¿no? Bueno, compas, que resulta que los astros no estaban por la labor e pois non nos saliu tan ben como esperábamos, porque notaredes a ausencia de certa presentadora fallader que me estou acompañando a min en toda esta tempada. Dito así, literalmente parece que morreu Leila, pero non morreu porque nestes momentos, cando se está grabando, bueno, pues este amable contido de episodio do fallado, pues está volvendo á súa casa de traballar porque, bueno, pues non se pode fazer de outra maneira. O caso é que me estou enrollando. Como xa vos imaginaredes, quen está hoxe comigo aquí no estudo, pois son as nosas falladers orixinais, dúas delas que estiveron este ano en Madrid, que son, pois, Iria Santa Comba, porque de Valdoviño son eu, repito, e Claudia, de Cabana de Bergantiños. Que tal, chicas? Vaya ano, me caches en plin. Sí, de para arriba para baixo. Hoxe está sendo un día, para min, sobre todo, super emocional, porque volver aquí, vervos a todas, volver ao estudo, é como, que está pasando? Como, parece que non pasou o tempo un pouco, non? Eu non puiden procesalo porque literalmente acabo de chegar, pero agora estou me poñendo nerviosa. A ver como gestiono isto. Eu cheguei con cara de fallecimiento porque acabo de sair da radio, como xa sabedes, no taxi que me trouxo a estes buenos lares, como que fallecí, ademais tiña muitísima fame, pero bueno, agora danome de comer as miñas compas, entonces pois xa estou ben. Más ausencias de hoy, que no reencuentro. Tamén nos falta Laura, que Laura é pois a falladora que estivo todo este ano en Lugo, tamén working un montón, pero imos xa a cosas alegres. Están, como xa vos dixen, Iria e Claudia e mi persona, e detrás de cámaras, como sempre temos a Eva Xor Vigo, porque vou dicir a presencia de todo o mundo, non pasa nada. E no control técnico hoxe a Carlota de Piñor, concello ilustre da provincia de Ourense, pois temos, temos overbooking no control técnico, porque volve Malenin para os amigos, porque, como era isto do clip de Guisomo? Emprendedora que non empresaria, aí está. Ole, mi niña, aí a temos. Pois ali están as dúas, que merecen piezate. Ole, mi niña, a cada cual máis se tarra, oye. Punto, acabouse. Bueno, apagamos las cámaras y nos damos unos besos. Bueno, compas, vamos a ver, menudo ano. Que fixastes este ano, por favor? Os nosos falladers, they want to believe, they want to know. Que pasa aquí? Bueno, empeza ti, Claudia. Empezo eu. Ok. Bueno, pois eso xa falou un pouquiño Iria, que estamos todas, aparte do fallado, estamos facendo outras cousas porque acabamos a carreira, ou ainda hai xente que está cun pé na carreira, facendo TFG, X, e algunhas de nós, como por exemplo, Iria máis eu, estamos facendo un máster. E estamos en Madrid, eu estou facendo máster de periodismo cultural, non sei se dixeron. Eu quero saber o currículum. ¿De dónde vienes, máster Claudia? de periodismo cultural en la... No lo voy a decir, que me van a mirar muy mal. No es muy etarra por su parte, si os lo preguntáis. Pero bueno. Pero eso, tuvemos estudiando, o sea, estamos facendo máster tamén cas nosas respectivas prácticas. E nada, botando moito de menos a casa, basicamente, sentíndonos bastante mal por non poder estar aquí para axudarvos. E sobre todo, hoxe a min, bueno, confesión, estábamos colocando todo como o que boto de menos estes días de estar aquí e ver a Iria vir correndo como... O que boto de menos ver a Iria. Sí, como, así, a ver. Verte vir correndo, traballar tal e dis, jove, porque además nos estuvemos fora e vimos como os frutos do fallado, vimos os episodios, traballamos na distancia, pero poder estar aquí é como, botar tocar o estudio, para mí, sinceramente. É como, Dios, que rabia non poder estar aquí, pero é así un pouco como...
collemos esa oportunidade de ir a Madrid porque eu polo menos quería vivir esa experiencia e non sabemos que nos trae o futuro, pero moi contentas de volver a estar aquí. Exactamente, que é o máis importante. E a ver, eu cheguei a Madrid, por exemplo, e dixen que fago aquí, o sea, dixen pa que carallo marchei da casa. Pero bueno, que é un pouco eso, marchamos pa Madrid pa esta experiencia, eu tamén estou facendo máster como a Claudia, e a verdade que estou moi contenta e ilusionada por poder estar aquí hoxe outra vez. Dios, parecides en plan convidadas del diario de Patricia. Verdad, como? É que isto é tan raro, o sea, Xa. vos sabedes que ata certo punto eu xa me fixen a ter aquí un anexo a mi persona como eu pa ela que é a Leila, basicamente. Entonces é como moi raro. Por certo, isto tamén nos pasou en certa entrega de certos premios que están por aí presentes, que anda o Marco, nos youtubeiras, porque queridas amigas, neste último episodio da tempada, Iria Santa Comba procede a facer os honores. Ei! Ai, se vos digo a verdade, É non o sei premio que Youtubeiras, para... teño que dicir eso. Espera, que premio? Porque non é calquera premio. É o premio Youtubeiras 2024 Espera, que premio? o Fallado Podcast. Que non, home, que non, que non dixeches mal. Pero Para, premio escutade, revelación, isto non? hai que remodelar, Volveme a dar o couso. E espera que che dou pase. Acción. É o premio Youtubeira Revelación... No, Si non é... Relevación, porque está mal escrito. xa, pero agora estou non corrigindo. No, pero da igual, non pasa nada. É o todo está ben. premio Youtubeiras Ora, mirade, porque querer dicilo mal, dixo ben. É o premio Youtubeiras Relevación é para... Pasa como nos Oscars aquí, O Fallado Podcast. Aí está. Sí. Fantástico. Bueno, aquí as probas do delito. ¿Dónde está? Efectivamente, está aquí. Aí, Aquí zoom está. dramático. Logo Carlota Candedita fai un zoom dramático que está que te mueres e ya, pues, risotas. Bueno, o caso, vamos a seguir falando desto que estabades comentando. Por certo, antes de que sigamos, que temos no marco? Claudia, que escolliche ti. Escollino eu, porque é un dos meus memes favoritos. Son dos chicas moi guapas. Como anos. Que están, que están pos cada unha no seu respectivo ordenador e están dicindo... Como anos. Literally. My best friend is only one click away. Porque isto é o que pasou todo o ano. Todo o ano. Reunións de 5 horas por Google Meet, Ojalá renovando. fuera broma. Ojalá fuera broma. Sí, ojalá, pero non lo fue. Bueno, en calquera caso, grazas, Claudia, pola túa explicación do marco. Agora vemos un momento cuña familiar. O que se presenta a carón do marco, ademais do premio Youtubeiras, é un... Ui, como se chama isto? Un tapete, eso, que non me acordaba eu. Era... Que? Que dice Carlota? Que me quere roubar o tapete de miña mai sin vergüenza. Que nos pague. No, miña mai non fai negocio desto, que está a muller moi aburrida, entonces pues, ponse a facer tapetes, entonces pues bueno, mamá, como siempre tienes quejas, pues entonces, oxe, estás aquí, bueno, pues presente no Fallado neste 2x010, porque para que non nos saiba, que lle puxo o nome ao podcast foi a mi santa madre, entonces pues aí está o tapete para miña mai. Mari Carmen. Mari Carmen. Bueno, Carmen, que Mari Carmen non lle gusta, ai que Bueno, maravilla son. gracias, Carmen. Moitas gracias, Carmen, aplauso. por darlle vida ao Fallado. Un aplauso. Aí está. Oi, canto tempo sin facer eso tamén. Sí. A ver, imos avanzando porque isto é un Cristo e vai nos ser hora compas. A ver, vamos a ver. Falaba Claudia, bueno, iría tamén de irse a Madrid, bueno, a Madrid como a calquera outro sitio. Hai unha pequena consecuencia a marchar de aquí, non? Que é a morriña. Como levastes iso? Pois eu especialmente mal, sinceramente, porque tiña como moitas ganas de estar aquí todo o tempo, todo o rato, e era como, pois están pasando cousas moi guais, non só co Fallado, coas miñas amigas ou co que fose, ca miña familia, era como que pena non poder estar aí, sabes? E sí que é verdade que eu son unha persona que tira moito pa aquí. De feito, eu teño pensado volver canto antes. E tomar o control da Xunta de Galiza? E tomar o control da Xunta de Galicia, un golpe de Estado, e acabouse Galicia a miña. No, é broma, Bueno. pero Eu asinaba unha sí que é verdade ditadura que... de Iria Santa Comba. Que? Personalmente, asinaría unha ditadura de Iria Santa Comba. Personalmente, non sei ti, Eu sendo creo ti que, Iria eu Santa creo que Comba. levantaría o país. É broma. Pois Isto estaría. todo o que estou dicindo é todo irónicamente. Perdonade. Non é broma. certo, no. Aquí É estamos verdad. en contra das ditaduras e pouco máis. Menos se son encabezados por Iria Santa Comba. Menos, exactamente, sempre hai excepcións Sí. nas cousas. Sí, a verdade é que eu botei moito de menos o estar aquí. Que é verdade que estou moi agradecida porque son consciente de que teño moitísima suerte, a Claudia tamén, sei que pensa igual que a min. Temos moitísima suerte de poder estar en Madrid estudiando, porque non todo o mundo se pode permitir o feito de coller a ir un ano fora e estudiar o máster, por exemplo. Pero bueno, tamén é verdade que a min pasou unha cousa moi curiosa, que cando cheguei sentíame fatal por sentirme mal
de estar en Madrid, por exemplo, porque non quería estar en Madrid por momentos, era como, pero xo decidín eu, entonces non me podo queixar. É un pouco esa sensación, pero bueno, que fora deso, estou no pasando genial en Madrid, pero é verdad que tamén boto moito de menos a casa. Oye, na liña disto, ao longo do ano tamén sofremos polas dúas partes de cadra. Bueno, a ver, eu, verdad, tampouco moito, porque a verdade é que estou aquí correctamente bien. Porque justamente Madrid, xa sabedes que non é un pouco tal. Pero bueno, que I mean, eu I sei get it. que vos, sobre todo, sí que sofrestes mazo de FOMO. Porque ao Moitísimo. final aquí moito. houve moito fervedoiro no que vai a ser o falladismo e sei que, claro, o que comentaba Iria, que por unha parte estades pois collendo unha oportunidade e tal, facendo o que queredes, pero por outra parte pois tamén falta o outro. Eu decía que non nos sentín moito porque, bueno, pois Madrid, sabes? Pero sí que lembro sobre todo ao principio de curso que sempre es cuando pues, te replantas las cosas de la vida que decía, madre mía, o mellor debería facer un máster con as miñas amigas en Madrid, non sei que, tal. Como levastes vos iso do FOMO? Bueno, pois un pouco por momentos, porque a min pasoume, non me pasou tanto como a Iria, porque eu non é a primeira vez que vivo fora da casa. Entonces, a morriña teño a sempre. Sempre penso que temos todos os que marchamos, sobre todo os gallegos, porque temos un apego moi fuerte cara a nosa casa. E non é como, ai, boto de menos a miña familia, que sí, boto de menos as miñas amigas, pero como boto de menos estar aí. A sensación de estar aí, o tempo que fai, saber que che van falar en gallego, é unha sensación rara. E a min o FOMO viñame tanto polas cousas que pasaron no faiado como que dicía Iria, esas miñas amigas iban a unha festa e dicían, buah, pasou todo isto, é como, jove, eu estou no perdendo. Pero claro, é un pouco como, duele dicilo, pero estamos nos facendo adultas, hai que tomar este tipo de decisións, de decir, jove, eu tomei a decisión de estar aquí, e iso que dicías ti, de sentirte un pouco mal de por que me sinto mal de estar aquí se realmente tomei a decisión, pero o FOMO eu penso que vai pasar sempre. E ainda falamos Iria máis eu algún día, se tuveramos aquí e algunha persona que conocéramos estaría en Madrid, íbamos ter FOMO de Madrid. Aí Sabes, está. como é unha cousa que non se pode evitar, simplemente como temos que intentar lidiar con eso. Non sei. Mima, vaya glow down cada vez que fala Claudia, despois falo eu, Cala a boca, se me repetín 5 veces. Explicaste moi ben. Nada, eu repito un pouco do que dixo Claudia. Tamén é verdad que todo isto son un pouco problemas del primer mundo, Sí. porque, a ver, Yes, que crees que ok. che diga, Estamos "Uy, moi somos agradecidas de Dios, poder ir. que Sí. mal que estou estudiando un ano en Madrid. Non, o sea, quero Xa. dicir, estou super agradecida, super contenta, e ademais estou vivindo con Claudia, por cierto, para que non o sepa, é unha maravilla, e estámoslo pasando moi ben. Quero aproveitar este pequeno momento porque me estaba fixando, o sea, quero decir, perdón, pero que me estaba fixando, mira que xa grabamos outro episodio con estas espumas, pero que son fantásticas. De verdade, o sea, cuña publicitaria da Universidade da Santa Aí está. Casa da Universidade de Santiago de Compostela por nos cambiardes xa por fin as espumas porque estaban as pobres que non daban por Estaban máis e como desfeitiñas. estaban nas Estas non se últimas. desintegran cando as tocas. E ademais madre. pues, ten un azul bastante favorecedor, a verdad. Así que, bueno, upgrading, bien, correcto, bien. Yes. Bueno, e que o FOMO a todo isto non é solo algo... Bueno, a todo isto que non o dixemos. Este episodio vai de reencuentro, pero sobre todo de la distancia e de las dificultades que, bueno, pues que implica pois un pouco este tránsito, esta transición que estamos nos a vivir bueno, pues nos nosos early 20s, da transición a ser adultas. Entonces, bueno, claro, hai FOMO que non é solo pola distancia, é dicir, hai FOMO de, ai, estou facendo isto, a miña amiga está facendo isto, tal, pero bueno, na distancia que é o que nos ocupa, a parte do FOMO, como levades vos o tema de manter as relacións? Porque xa non son as relacións de parella, sino que a distancia pode ser un motivo de moito estrés, ¿no? Sobre todo tipo Sabémolo de relacións todas aquí interpersonais. desta mesa, creo. Sí, sí, sí. Que por desgracia, pues, perdón por interrumpirte. Estás expulsada do falla. Pero, por desgracia, sí que é algo que ten un efecto, o sea, ten unha consecuencia nas relacións. Eu personalmente, que as miñas amigas non tuve ningún problema este ano, sobre todo porque teño algunhas que tamén marcharon de Galicia para seguir estudiando tamén. Entonces, como que non afectou, e además algunhas de nós xa fixeron Erasmus, ou xa foron de SICUE, ou xa foron X mes a calquera cousa, pero sí que chega un momento que dis, ostra, porque agora é como, non, é que non vamos volver a ter un verán no que teamos todas listas para todo. Queres ir á playa? Pois vamos á playa. Queres ir a X? Vale. Agora xa non vai haber máis ese verán. Entonces, a distancia como que deste ano a min como que me tuvo preparando un pouco para eso.
Buah, a min eso sabes que me pasou? O sea, non tanto como o do tempo libre o do brao, pero o sea, non teño moito na graduación que, o sea, o sentimento super nítido de buah, é que acabouse estar nunha clase, en plan, con todo o que iso implica, sabes? A ver, que sí, que podes facer un mestrado, tal, podes incluso facer da carreira, pero en sí Non é o mismo. non é o mismo. Non é o mismo. A tua clase de primaria, de secundaria, do insti, da universidade, é Sí. como xa rematas, en plan, es que xa te haces maior. Eu Xa está. o día que cheguei á presentación do máster, xunteime ca xente ca que me levo aínda a día de hoxe, personas maravillosas, por cierto. Un saúdo, manda aquí unha cuña. Alguén. Bueno, pois un saludo a todas as persoas da clase cas que me levo ben. Sodes persoas increíbles e majísimas. Grazas por ver Delo Fallado fora das fronteiras galaicas. Un besito. Exactamente. Bueno, sí, eso, que me perdo, porque eu perdome moi fácil. Disculpa, compa. No, eu no. tendo tamén. Disculpa nada, Un pouco. muller. Nada, pero sí que é verdad que ese día cheguei e estábamos falando de un pouco, ainda que sone feo, que pereza ter que socializar agora, porque ademais eu estaba acostumbrada de 4 anos na clase da facultad, todos os anos empezar e ver sempre a mesma xente que eran as miñas amigas, e de repente era como volver a empezar, xa con 22 anos, que ainda non teño moitos, pero era como... Como unha vella. pero, no, ainda non... Pero era como, jove, e agora volver a empezar a ter que facer amigos e todo eso. E ao final tampouco é o mismo. Entonces, sempre botas de menos un verdad. pouco as amigas de aquí, penso. E a distancia, perdón, volvendo ao tema da distancia, que nese aspecto como que eu teño unha teoría, digamos, porque xa, como que xa marchei varias veces e de todas as veces sempre tuve medo de que todas as miñas amigas olvidaran de mí. Sabes, é como, tanto como marchas, sinto que pasa o mismo como se quedas. Por exemplo, bueno, eso, que tanto a amiga que marcha como a amiga que queda ten a sensación de, Dios mío, por algunha razón vai pisar ese avión e vais a olvidar completamente de min, cando realmente non é así. E ao final, cando volvo, doume cuenta de decir, girl, everything is fine, as tuas amigas queren ti igual, da igual donde esteas, e esa relación pode seguir sendo fuerte, aínda que haxa esa distancia, porque, a ver, nas amorosas, I don't know about that, girl, but I know about friendships, okay? Eu hasta agora, hasta a data, sentín como, se tua amiga non vai estar pa ti, cando está ao teu lado, non vai estar pa ti, aínda que teas a 500.000 millóns de kilómetros de distancia. Que pode ser unha cousa que afecte e non sea culpa de ninguén, porque tamén sinto que ás veces se algo non funciona pola distancia, como, no, foi porque eu non lle puxen empeño, ou no, foi porque X persona non lle puxe empeño, como, ás veces o mundo é así e non pasa nada, sabes? Pero que se vai funcionar, o sea, se ten que funcionar, vai funcionar, e se non, como que non ten por que ser culpa de alguén, sabes? Exacto, ás veces simplemente como que se separan un pouco os camiños por cosas da vida, tampouco é culparse a un mismo por merda, perdín relación con tal persona porque vivo a 500 kilómetros desa persona. Que podía pasar tanto aquí igual, porque Claro. eu conozo casos de xente que se deixou de levar pois porque unha tuvo que ir traballar para Santiago e outra Exacto. quedou estudiando na Coruña. Literal, E ao sí. final é unha persona que non ves xa todos os días, ou non significa que se leven mal, pero é como distinto. Sí, exactamente. Bueno, a todo isto, tanto que estamos a falar de manter as relacións interpersoais e demais, e que nosotros chamamos de super mega ultra amiguitas de la vida, o sea, pois preparamos un xogo para echarnos unhas risotas e para ver cando nos coñecemos. E eu que acabo de vir da radio non teño ni puta idea de onde está o xogo, nin de como funciona, nin de nada. Cal era? Quen Sí, é máis me probable indica amablemente mi amiga la Claudia que o teño escrito no folio que teño ao lado. Así que, bueno, vamos a ver. O sea, pero como procedo aquí, Maleni? En plan, leo eu as cousas. Tiles en alto e Pero que aburrido, a mí respondemos... non me van a preguntar nada. Oye, Claro, yo quiero, pero yo ti quiero tens ser que responder É tamén. para todas. Yo quiero ser antagonista. Podes Como decir Belén Aliguera. ti. Aliguera. Claro. Aliguera. Estou lisdéxica. Claro. Aí está. Vale. Bueno, pues veña, pues empezamos. Quen é máis probable que se faga rica e famosa? Espera. Vale, entonces facemos 1, 2, 3 e dicimos a ver. Vale, sí, I like that. Veña. A ver. 1, 2, 3, Maleni. Iria Valdoviño. Girl, you're already famous. Sí, porque You're proxectas already moito. famous. Already You're already famous. famous. E eu, Maleni. Estás que se bota fora da cabina. Tías, que gracioso. Pero Pola radio, é que eu como xa te Bueno, vexo tan claro, como claro, cobramos pola tamén na radio. radio,
radio, aquí, no, espera, aquí unha reivindicación, e non só polas bolseiras que sempre facemos a coña, pero en plan, o sea, bolseiras de radio e de todo, que lol, as bolseiras, oye, chica, tal. No, pero, o sea, flipo, de verdad, non se valora nada o traballo na radio, bueno, moi cuña personal, pero é que é verdad, e joder, tampouco se cobra moi alá, e sinceramente, é un traballazo que flipades, e a xente, en plan, moitas veces, por exemplo, en comparación co televisión, ou, sabes, con cousas de imaxe, o sea, non é que se desprestigie, pero a xente como que flipa coa xente que, o sea, que traballa na tele e é como, es verdad, hace un montón, pero que non eres consciente, porque literalmente non eres consciente, porque solo escoitas de todo o traballo que hai en radio. E dame moita rabia, tío. Claro. Pero bueno, non pasa nada, chicas, es lo que hai. Pero it doesn't matter, porque va a ser rica e famosa. Exactamente. E Malena bueno, tamén. Proyetas moito, Iria. Eu sinto que o universo ten moitas cousas vos para ti. Exacto. That's going to Madre happen. mía, que vergüenza me está dando a mí esto. A ver, este no que arrebatar. Cando gravemos o fallado desde a mansión de Iria. Bueno, era bo. Vale, a ver este, chicas. Que cuidado aquí. Que é máis probable? Vale, eu aquí estou entre dúas, Pero bueno. Okay. E unha é terrible a A ver, resposta que vou dar, pero bueno. Vou dicir as dúas. Podes dicir as que querades. Quen é máis probable que gañe un mestre Mateo? Vale? Ui. 1, 2 e 3. Iria Valdoviño. Mellor comunicador. Que pasou aquí? Do Empecé a you have a escoitar como crush unha... on her? O sea, ti Tía, dixo foi seu. xorris. Sí. Eu dixen Carlota porque sinto que vai dirigir something. Isto acaba de ser como moi gracioso porque literalmente ti dixeches Carlota, eu dixen Carlota e a min misma. E Iria dixome a mí. A ver, eu sigo nas mismas. O mestre Mateo vai ser o paso a ser famoso e rica. Claro, eso Ai, tamén é bueno, verdad. oye, por cierto, un saludo moi agarimoso a todos os gañadores e gañadoras dos Mestre Mateo, especialmente ao noso compa Bruno Arias e toda a súa equipa, Miguel Gomar, a Laura Piñeiro, que tamén ganou por o Coidado, de Miguel Canalejo. Bueno, xente majísima que conocemos nos mestres e non se nota nada que gravamos estes días despois dos mestres. Iria, ibache dicir, fai isto vai moita salir en calor. junio, pero... Fai igual, moita fai calor. moitísima calor, Pero chicas, temos de isto verdad. polo faxo. Eu non levanto o sobaco porque se me ve todo sudado da calor que fai, non pasa nada. Bueno, o caso, continuamos. Vale, que é máis probable que cometa un delito? Atención á aclaración. Medianamente grave, como para entrar un par de niños no cárcere. Ui, Ai, espera. eu non sei. Vale, xa sei. Sí. Vale, xa sei. 1, 2 e 3. Laura. Claudia. Eu dixen Laura da Fonsagrada. Eu tamén. Eu dixen Claudia porque fijo que fajo unha tontería tan grande. É que eu estaba entre ti e ela, mira o que che O sea, dixo. algo de Mira unha o que te estupidez, sabes? Como que lle cobro 1000 euros a unha persona que non lle teño que cobrar e que me metan Ojalá. na cárcel. Este é o momento de contar que a Claudia casi a deteñen outro día en Madrid. No. Ai, Dios mío, no, teño que contalo. Vale, Okay, sí, I have sí, to tell sí, this. Vale. Vense escaleiras da Conchi 2. Bueno, isto é máis penoso. Isto é máis non sei se é que se máis montou penoso. unha película Sí, na miña cabeza. Ok, vale. A min fai pouco dixéronme que iba a facer as prácticas nun sitio no que estou super emocionada. Entonces dixen, maravilloso, que guai. Entonces estaba volvendo pa casa y una chica no vive en el centro de Madrid porque no tiene dinero. Entonces tuve que coller o cercanías e facía, tuve que coller o cercanías, ¿no? Entrei no cercanías, eu estaba ensimismada na miña cabeza cos meus cascos escoitando Hannah Montana or something. E de repente apoio a miña cabeza. Estaba onda a porta, vale? Apoio a miña cabeza como, estou nunha película, non sei que. Main E de repente character. escoitase. Pip, pip, pip. Eu, no fucking way. Non pode ser que lle dera a alarma. No. Non pode ser que lle dera a alarma, Iria. Necesito que sepas que lle dera unha alarma. E entonces había dúas señoras ao meu lado, tipo, niña, le has dado a alarma? E yo, no, eu non fun ela. Te he visto como fuches ti que daches que a cabeza, como, primeiro de todo, como pode ser unha alarma tan fácil de tocar? Porque fixen isto, clic. Bueno, estábamos chegando xa, que sepades que estaba pi, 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 e todo o mundo como, what is going on? Eu como, cando se abran estas portas, eu vou salir correndo por aquí. Eu vou salir correndo. Exactly what I did. Abrironse as portas, a tocha enorme, tiña que facer transbordo. Currín, subín as escaleiras correndo, fun para outro lado e metínme noutro tren que me tiña que meter, porque tuve suerte. Pero por que corriches? Íbame multar, yo. Íbame perseguir. Espera, acabo de contar. Entonces, chego ao siguiente tren, e era o único tren que había na estación, e estaba parado eu, estaba buscando fijo que me veñen, que me van a esposar, que me van a multar, que me van a meter na cárcel. Por tocar a alarma do tren. Que esta por ir escoitando Hannah Montana non escoitou ao señor do altavoz decir despois
este tren reanudará su marcha porque se tocou indebidamente a alarma, que é o único que pasa. Pero ela pensaba que iban a ir cas metralletas. Entonces eu dixen, non pode ser. E eu hasta que arrancou este tren, de feito, mandei un mensaje polo grupo que temos no piso e dixen, vou no borrar porque como veña a policía e me colleu o teléfono para me meter na... Eso iba a contar eu agora, cando eu vexo que Claudia me di, eu estaba na clase, cando vexo que Claudia me di por WhatsApp, ui, mellor non o conto por aquí, porque me dá hasta medo. Eu será mentira. Pero Cando bueno. me contou despois que era esa puta merda, eu pensando, Dios mío, material gen, non sei. Bueno, non pasa nada, compa. Así que probablemente sea eu. E Laura, porque dixestes Laura? Laura é moi sinvergüenza, o sea... Laura é moi sinvergüenza. Cuidado con... Bueno, compas, convido-vos a irdes bueno, pois consultar a publicación que temos no noso amable perfil de Instagram donde nos presentamos todas e curiosamente Laura Fonsagrada é a persona máis delincuente de todas porque está sentada derriba dun feixe... Non sei como de se dice silos, eso. dos De silos. silos, eso, que mal, que pouco engebre por mi O parte. de Santa Comba, eres Pertencían eses silos a Laura Fonsagrada? Non o creemos. Pertencía esa leira a alguén da familia, da influencia sequera de Laura da Fonsagrada? Non creo. Tampouco o creemos. Cruzou os marcos? Sí. Pregunto. E moveunos todos. Aí lo dejamos. Dalle exactamente igual. Estos son los datos y suyas las conclusiones. Bueno, e falando de adquirir leiras, quen é máis probable que case primeiro? Ui, para, que aquí teño que pensalo moito, É que... Xa sei. Sí, eu non sei. Veia, unha, Vale. dúas e tres. Malena. Como que iría a Santa Comba? Eu he dicir... Tía, pois eu vexote, Ai, unha boudiña aí. Sí. E yo Barra te veo. libre. Claro, Ah, o sea, é que Por eso fajo a boda. a Malena non a vexo moi tradicional, me entiendes? No, eu o sea, tampouco. non a vexo que a súa prioridade Pero bueno, sexa... pode estar... Pero eu creo que montaría unha boda racheta. Sí, eso sí que é Por verdad. favor, o vestido é Sí. de leopardo. Sí. Sí. Sí, eso sí que me casa a min, sí. A ver, e logo, quen é máis probable que marche vivir a outro país? Non teño clarísimo. Eu tamén. Vale. Unha, dúas e tres. Claudia. Está clarísimo. Home, vaise casar cun irlandés, entón vai ter que vivir Exacto. en Irlanda. Quero que sepades que trouxen a Galicia a camiseta de I love my Irish boyfriend, É que que ten isto a é cara verdade. de Paul Mescal, pero facía demasiada calor para poñer esa camiseta, entonces Claudia, estuve acordando cando ano pasado na clase de soportes estábamos falando de irlandeses. Bueno, non pasou nada, que Claudia ten un plan de vida moi definido, Sí. ten que ver con, bueno, con ejemplares de seres humanos masculinos procedentes de Irlanda, e bueno, Célticos. pues, estábamos comentando pues, unha serie de circunstancias a respective destes precisos plans de vida, e escoitounos o noso profesor, e xa, decide non sei que tal, e mentre nos está explicando unha imaxe 3D de Castelao ou algo en clase, e eu como, ai, casi choro polo que acabas de explicar, pero que casi choro da risa coa puta Claudia. Entonces, bueno, a vida foi moi complicada, pero non pasa ese nada. día el, pero contade, nada el. No, contade eu. E nos, Nada, estábamos falando do que irlandés. Sí. Que irlandés eu? Nada, non o conozco. Nada. Como, E claro, porque Claudia. preguntara como e que si era Claudia. amigo noso, e nos, sí. Sí, Todo. efectivamente. E Claudia, Paul Mescalistas ou Barbarie. Correctamente, Yes. así E es. acabouse. Bueno, é que é máis probable que remate liada cun famoso. Vale, estamos, Vale. Unha, dúas e tres. Iria Malena. Valdoviño. Comba. Iria Santa Comba. Sí. Outra vez. Eres moi rockera ti. Yo te veo rockstar Yes. girlfriend. Eu dixen Malena porque evidentemente ten que consumar o seu romance prohibido con el madrileño. El madrileño. Eu dicindo que era madrileño. Sí, claro. sí, esto... Que sí. pouco madrileño. Oye, eu por qué? A mí que me estás contando? Porque vas no camiño todo de ser De famosa ser rica. famosa. Madre mía, tía. yo de verdad Iria. no Eu puedo más, vexote. Promise, ahora mismo, Dime. que se te faz famosa vasme presentar a Paul Mescal. Bueno, é que ao mellor nunca xa que hecho presente. Claro. Bueno, Es que obviamente a Paul Mescal teño que deixar que te cases con él. Es que imagínate un casamiento con el Paul Mescal na praia da Frouxeira, ali, coa percebilleira, ali de testijo, bueno. Unha boa mariscada. Eu creo que a Paul Fijo que Mescal, lle gustan algo os así, percebes. Sí, fijo. Sí, eu creo Sí. que sí. Bueno, vamos a seguir avanzando. Continuamos logo, veña. Bueno, oye, fora de putas coñas, coñecémonos moi ben. Verdad? Sabemos do que Fora de falamos, coñas. poderíase decir. O sea, foi moi fuerte. Bueno, sí. Vamos a seguir falando da distancia. E é que, ao final, vos fostes a Madrid e, bueno, pues, en contraste con Galiza, pues hai cousas moi diferentes. Por exemplo, hai máis trenes.
mejores transportes, mucho Sí. cemento, unha cousa moi desagradable, e un pouco hortera, se me preguntáis. Pero bueno, o caso, 100%. como viviste esa distancia cultural e de infraestructuras Mira, en Madrid-Galiza? distancia cultural, espera, dixaches cultural e de infraestructura, bueno. Sí, sí, de todo, Mira, de todo. sinceramente, quero facer un apunte antes de seguir, que é que convertíme na persona que máis odiaba, que eran os madrileños que se queixaban por ter un tren cada 10 minutos. Uf. Cando me chega o tren en 12 xa estou adobecendo. Sí, é Ya. verdad. Sinceramente. O sea, convertíme no que máis odiaba. Despois, choque cultural, sobre todo, porque sinceramente sí que se nota moito a diferencia entre a xente de aquí e a xente de aló, unha barbaridade. E aló, é verdad que eu non conozo tanta xente de Madrid, porque normalmente hai moita xente de fora. Pero é verdad que, bueno, media hora para colocar isto, para de quieta, sabes? Perdón, Vale, disculpa, sí, de xa copas, foi un pouco. Ui, para risa. Oh, E na- ronquei un pouco polo futuro, disculpade. Uf, Es bueno. natural. Nada, estamos aquí dando todos un pouco de vergón seria, non pasa nada. Pero nada, sí que é verdad que se nota moitísimo a diferencia. E sí que me pasa, sobre todo, co tema do idioma, que parece unha broma, pero aínda que sepamos falar castelán, como que non podemos chegar a ser 100% nós mismas. Entonces é un pouco unha Buah, eso tamén frustración. É un pouco unha frustración de por que hostias non son graciosa? O sea, non suelo ser tampouco especialmente graciosa, pero a ver, Eres non bastante suelo. simpática, diría. A verdade. Bueno, pois Te cando lo falo digo. castellano son a persona máis aburrida do mundo, fíjate o que che digo. Eu non sei falar. Hostia, eu me encho creo, porque ya te estou vendo. Iría, Sinceramente. o sea, a mí tamén pasa. Eu non sei falar castellano. A ver, O outro día estaba metendo algo no meu bolso e dixen, me coge todo en el bolso. E miña amiga, como que me coge? Te cabe, eu. No, estalo dicindo mal, me coge. Ela, tía, coger es outro verbo. Eu, it was a joke, of course. En unha presentación de clase tamén estaba dicindo non sei que cousa dun calendario, eu dicindo como que un contenido salirá dentro de un mes. E claro, dice saldrá, non salirá. A min que me dis? Que me importa a min? Pero Enténdesme? entendéronte. Enténdesme, pois xa está, perfecto. Non hai Exactly. nada que decirme. amablemente as nosas compañeiras do control técnico están nos convidando a que apaguemos o tenderete. Entón, eu solo teño que dicir unha cousa, compas, que esta señora Meis e eu estemos de intercambio un amable año. Bueno, non tan amable. Pero En we made it. Sí, o sea, Barcelona a tope, solo que, bueno, pues las circunstancias de la vida. Literalmente Sí. worst year ever for both of us. Bueno, sí. O caso, ali eu en Barna fixen unha boa amiga que é Laura da Lara, que as dúas rabiamos un montón porque é como que as dúas como que nos pasa o mismo que comentabas agora, Iria, que eu, por exemplo, tamén me pasa o de que se non falo o sea, falando en español como que non acabo de ser eu, sabes, e cando me poño outra vez a falar en galego, por exemplo, se vou ao estranxeiro ou o que sea, é como, tío, sei que agora me sale o circo de verdad que levo dentro, sabes, e como que en español hai como certa barreira. A ela pasa yo mismo, pero en catalá, entonces, pues nada, queríalle pues mandar un saúdo especial a ela tamén, porque es mi amiga a distancia, vale, o sea, bueno, non a única tampouco, pero eso, nos Unha queremos delas. moito. Sí, e Un claro, tamén saludo. te quere moito, compa, sí. O caso, pero rematando, porque nuestro futuro inmediato es que nos echan de la facultad, literalmente porque hai un apagón eléctrico. Oxe, bueno, estos So son crazy. datos que non temos que dar. Sinceramente, é que somos unhas jafes, sinceramente. Que pasa co futuro do fallado? Bueno, no, a ver, vamos a ver. É unha pregunta complicada, pero o futuro do fallado, eu auguro un futuro brillante. Eu creo, digo desde aquí, como se eu leera o futuro, eu penso que vamos ter cousas moi boas que nos vai... O sea, literalmente a min un fallado cambiou a vida. Like, Same. fixen... Eu Totalmente. pensaba que iba a Mismo. salir da carreira sin como... Pensaba que iba a salir da carreira sin decir, sí, as miñas amigas da universidade, non sei que. E agora sí que sinto que teño eso. Sinto que aprendín moitísimo, Unha barbaridade. moitísimo. Fixemos un montón de contactos e compas. E además, como que, non sei, eu sinto que, a ver, non vamos decir como we're the best, pero sí que sinto que estamos cambiando algo, que fixamos algo non só por nós, senón, eu que sei, por a xuventude na Galicia, non sei. Sí. Eso é o que sinto eu. Eu tô... Eh, Sí, perdón. A ver que continúa. pasa no futuro, estamos consultando, ya tenemos algunos planes para el futuro. No digas cosas. No voy a decir nada, pero Pero en algúns breve plans saberedes hai. Es que cousas. tamén vos dixo unha cousa, Dime. Eu creo que hai cousas que van pasar en setembro que xa se van saber a estas alturas do ano. Ah, pues sí, seguramente É sí. verdad. Pero vamos calar por No, si no, acaso. no vamos a decir Pero vamos calar por si acaso. Pero a mellor se Nada. nos vedes por aí nun sitio donde a mellor non deberíamos estar así, por lo que se suele poner en esos sitios de cosas, pues
pues Ahí sí que estaremos. vamos a estar. Ahí estamos, Entonces, pasando pues moi nada, ben. eso. Pues nada, compas, un placer que esteades aquí connosco outra vez e sentime tan rara presentando eu sola, o sea, terriblemente. Pero non pasa nada, porque así es la vida, así os la hemos contado e nada, como podía ser senón este episodio, senón faltándonos xente, sin poder cadrar, cos horarios a Sí. destempo, en fin, pois como foi este ano. Pero a conclusión de todo isto é que, ainda así, chollamos un montón, sacamos as cousas adiante e... Que unha cousa e é que chegan moi bonitos os contenidos ás redes e nós volviéndonos locas, desquiciadas por detrás. É así, é o que toca. É o que toca, é lei de vida. Pois nada máis, con isto simplemente agradecervos un día máis todo, pois non sei, toda a acollida que temos día a día, porque ao final nos eso chollamos un montón, pero é que é a nosa movida, o sea, encántanos facer isto, queremos seguir facéndolo e fainos super feliz todo o que estamos aprendendo, o que dicía Claudia, que aprendemos todas un montón, todas subscribimos iso porque é brutal o que nos dá o fallado todos os días e, bueno, que decía isto de si podemos cambiar algo, si podemos aportar a chegar algo á mocidade, pois iso que nos levamos é o que aspiramos e nada, e sobre youtubeiras, xa para rematar, porque foi así el galardón que nos han dado, pois moitísimas grazas a youtubeiras porque non o pudemos agradecer antes, moitísimas grazas a bueno, pues a toda a comunidade youtubeira, pero a toda a comunidade de creación de contido en galego, a toda a xente galaica, sinceramente, especialmente a nuestras buenas compas de la juventud como nós, que moitas veces temos as cousas moi jodidas, pero seguimos dando todo e a topísimo. E chicas, iremos xantar, no? Sí, literalmente imos seguir xuntas. 5 da tarde. Veña, que logo tocan uns digestivos. Gracias a Moitas grazas a todas, Gracias. como sabedes, temos por aí o... Que pasa, Carlota? Ah, xa está, vale, perdón, Carlota. Madre mía, casi me mata. E cuidado que ese concello ten peligro, Bueno, en fin, non dixo máis. O caso... Que me se mata... Que xa. Bueno, o caso... Ai, que me dá moito medo. Que Carlota, acabamos se a enfada. temporada. Moitas gracias Sí. pola temporada, por Sí. estar aí e un bico a todas. Seguídenos en redes. Fallado podcast. Eso era o que quería chegar. Un bico.